Ben, bo día, moitas grazas. Bueno, grazas en primeiro lugar aos nosos anfitrións, Dori e Jorge, que nos acollen e que nos preparan este espazo espléndido, e esperemos que además consigan que levante a neboa e que podamos ter un día o máis luminoso posible. Grazas a todos os demais por acudirdes a esta cita que... bueno, é simplemente unha cita neste momento dunha liña que queremos que vaya máis e que perdure no tempo e que, polo tanto, non sexa un punto illado dentro da nosa programación, dentro das nosas preocupacións, sino que sexa punto de partida de algo máis, non? Prácticamente todos os que estamos presentes imos intervir dunha maneira ou outra. O xote, pois, a tecnoloxía ven na nosa axuda para que todo se poida gravar, como facemos habitualmente nas nosas actividades, e isto poida ser seguido por outras persoas por longo tempo, porque realmente, pois, todas estas grabacións logo quedan penduradas dentro do noso web e poden estar accesibles en calquera momento, non? É para nós un día especial polo tipo de actividade que imos decidir ser protagonistas, que se insire, como se di no programa, pois nunha liña máis ampla en que nos, cando falamos de igualdade e de inclusión, falamos sempre de que a cultura, pois, é un ben, que é un dereito, que todo mundo ten dereito á cultura, e preocupanos especialmente, pois, algúns tipos de desigualdades que imos percibindo dentro da nosa sociedade, non? A veces falamos da desigualdade por razón de xénero, a veces falamos de desigualdades por outro tipo de factores, e dúas que nos preocupan especialmente, visto o contexto galego, son, por un lado, pois, as desigualdades que se poden producir en razón do hábitat, non? E todos os que están, pois, instalados no mundo rural saben que hai unha dificultade engadida de acceso ao disfrute da cultura, de esta creación de cultura, justamente polas diferencias de oportunidades que hai en función de que un habito nun espacio urbano, nun espacio rural, tamén pola dispersión característica de Galicia, e que outro factor de desigualdade que nos advertimos e sobre o que compre reflexionar e facer propostas para salvar esa situación e o desequilibrio que cada vez máis se produce entre o eixo atlántico e o resto de Galicia, non? É dicir, insisto no eixo atlántico, non quero decir oriente e occidente, porque fora do eixo atlántico tamén queda fora, pues, a Costa da Morte, que, como todo mundo sabe, está no extremo occidental, non? É dicir, hai un desequilibrio tamén territorial que se parece que se vai acentuando conforme pasa o tempo, e sobre o que o Consello da Cultura Galega ten moito interese en reflexionar, en poñer sobre a mesa non solamente da cidadanía, sino de todos os que teñen que tomar logo decisións políticas dun tipo ou outro, porque ese camiño ten que ser reversible. Si temos que contemplar todo o territorio galego como unha unidade con igualdade de oportunidades para todos, vivan onde vivan, vivan do que vivan, sin que influan de maneira determinante outro tipo de factores, non? E neste caso, pois, elas van presentar máis en concreto esta xornada de hoxe, que liga a lingua con todo isto, non? E devo decir que xa desde hai moito tempo, e agora vou falar de hai 26 anos, ou sea, algo máis dun cuarto de século, non? Que parece que empezamos a contar as nosas propias vivencias en cuartos de séculos, parece que produce unha especie de vértigo, non? Pero no ano 95 o Consello da Cultura Galega publicou un informe que tiña que ver coa publicidade en lingua galega desde o punto de vista dos consumidores. É dicir, foi unha enquisa interesante feita por Rei do Vale e Fernando Ramallo, que daquela eran algo máis que xoves promesas da sociolingüística, agora xa son sociolingüistas moi consagrados, en que, a través da enquisa, insisto, desde o punto de vista dos consumidores, eles mostraban como os consumidores galegos entendían que
unha publicidade e unha etiquetaxe en galego eran un ben engadido aos produtos, non? E mostrabase de maneira moito máis clara e contundente, sobre todo cando se trataba de produtos que tiñan que ver coa alimentación, non? E os consumidores mostraban que, desde logo, un leite con nome galego e etiquetado en galego era unha garantía de ser mellor leite que un leite que non estivese identificado como galego tamén nesas marcas visibles, non? E o mesmo pasaba con mel e o mesmo pasaba con outro tipo de produtos, xa digo, produtos de co viño, por exemplo, coas froitas, porque, bueno, aproveitábase desa idea que os galegos temos normalmente de que si é un produto noso, é un produto millor, estamos convencidos da calidade que vai engadida aos produtos de consumo producidos en Galicia, e tendemos a pensar que xa simplemente por ese efeito son mellores que outros, non? Entón, eso de ser do país, pois era algo que o consumidor percibía de maneira inmediata se o produto tiña signos lingüísticos que o vinculaban coa terra, non? E a pesar da contundencia daqueles datos, pois non houve moito éxito na mensaxe que ia engadida, en parte, como segundo soubemos despois en estudos posteriores, porque as propias axentes de publicidade eran disuasorias nese sentido, non? É dicir, as axentes de publicidade tendían a convencer aos seus clientes de que facendo todo en español o éxito comercial sería máis grande, non? É dicir, houve realmente un segmento profesional que estivo actuando en contra non solamente dos intereses da lingua e da cultura galegas, sino intereses dos seus propios clientes, mal aconsellándoos nunha dirección pois, que máis ben podía ter que ver cos seus propios intereses empresariais que cos intereses que se debían perseguir, non? En distintas ocasións volvemos sobre o asunto, aínda pois, depois no ano 2014 fixemos unhas xornadas de novo con tamén daquela convidando non solamente pois a Universidade de Vigo que tiña estudos de publicidade, sino tamén as propias empresas que traballaban no sector da publicidade, e volveus a chegar á mesma conclusión, e que a publicidade, a etiquetaxe en galego dos produtos era beneficiosa para a comercialización do produto. E, sin embargo, bueno, ben vedes que fora de algunhas campañas publicitarias, ás veces en grandes paneis nas estradas, ás veces cunha lingua gorosa, pero grandes campañas dese tipo, pois que algo se avanzou, pero non demasiado, non? E a vosa práctica demostra que vos, de alguna maneira, estades nese convencemento, ou ben o convencemento de que a vosa propia actividade respetuosa co medio, instalada no medio, que aproveita de maneira sustentable pois, o produto que produce o medio en que vivides, e que, polo tanto, tamén o congruente sería facelo da propia lingua tamén do medio, pois é algo que debería conducir ao éxito non solamente dos produtos que vos elaborades e comercializades, sino do que representan nun contexto máis amplo como é o da cultura do país, non? Por lo tanto, volvo ao principio dando as grazas por estar aquí, pero aínda vos dou máis as grazas por esa actitude de coherencia e de respecto a todo o contexto que rodea a vosa actividade, que tamén é o contexto cultural e lingüístico de Galicia. Non? E van falar nesta hora de Carme García Mateo como coordinadora da sección de Lingua, Literatura e Comunicación, que é a responsable de organizar esta actividade, e Elisa Fernández Rey, que xunto con Eva pois, son as que coordinaron esta xornada de hoxe. Gracias, Charo. Bueno, eu, como coordinadora da sección de Lingua, Literatura e Comunicación, decirvos tamén por isto de que isto queda grabado, ese é un material moi precioso para o futuro, para os futuros estudiosos,
que dentro da sección temos tres liñas principais de traballo, unha todas en torno relacionadas coa lingua, unha relacionada coa lingua e a infancia e a xuventude, unha relacionada con novos medios en galego, e unha terceira, que é a que atinxe máis a esta xornada, sobre novas ruralidades. Entón, o punto, o foco, non é un foco filolóxico, como, bueno, pues, podería pensarse cando falamos de lingua e literatura, senón estamos poñendo foco nos usos. En esta actividade, bueno, xa pues a presidenta falou de obxectivos, de estrategia, alabou a vosa entrega, eu tamén, por suposto, súmome a esas palabras, pero añadir que unha mostra de boas prácticas. Boas prácticas que sirvan para outros que se animen e, sobre todo, para intentar, bueno, pues esa loita en la que estamos de romper estereotipos, de que facer as cousas en galego pues non van moi longe, que si eres novo falante, mellor cállate, por como eu, porque vas a recibir pues, bueno, pues críticas e comentarios, non? Negativos, bueno, romper un poquinho de loitar contra iso, loitar contra todo iso. Entón, isto é un exemplo de iso. Agradecer aos participantes, seguro que vamos a pasalo ben todos xuntos e vai a ser moi productivo. Agradecer a Elisa Fernández e a Eva Sánchez, membros da sección e coordinadoras desta xornada, bueno, pues que tomaron a iniciativa e contactaron con todos vos e organizaron isto tamén. Gracias. Gracias. Bom. Ben, a realidade do rural galego actual, en contra de moitos estereotipos, non é homoxénea, é diversa, é plural. E prova das distintas maneiras que hai de ser do rural e de estar no rural son algunhas empresas que desenvolven a súa actividade nese medio e que representan ben esas novas identidades rurais que se están configurando na actualidade e que se afastan en boa medida das visións tradicionais. Algunhas desas iniciativas empresariais, pois temos a sorte de telas hoxe connosco aquí. Son negocios que se caracterizan, xa o dixo a presidenta, pola súa preocupación polo medio, pola busca dun modo de producir sustentable e polo respeto á lingua e á cultura galegas. E foi esta vontade de achegarnos a ese rural real, vivo e diverso que representan estas empresas, pois unha das nosas principais motivacións á hora de organizar este faladoiro. Este encontro ten como obxectivos, por un lado, dar a coñecer o uso da lingua galega que fan as empresas do rural galego e afondar nas vantaxes e desvantaxes que ten o uso da lingua. Pero, por outro lado, tamén ten como fin promover o contacto entre as firmas que levan a cabo a súa actividade no rural galego e que empregan, nalgúnha medida, a lingua galega para comunicarse cos seus clientes. Este interese en promover o contacto e intercambio entre elas deriva do noso convencemento de que as persoas, cando nos xuntamos, colaboramos, cando nos coñecemos, intercambiamos ideas, somos capaces de mellorar e de avanzar cara a construción dun mundo mellor. E saco a esta porque se me empañan as gafas. Así, queremos dirixir a empresas que teñen implantado o seu negocio no rural e que poden ver nos exemplos dos participantes neste faladoiro modelos interesantes, ideas para reorientar a súa comunicación cos clientes, ideas para faceren aquilo que seguramente lles nacía, que lles apetecía facer e que non sabían como. Tamén nos diriximos ás persoas que teñen ideas de negocio para desenvolver no rural algo novo, unha iniciativa nova, porque seguramente se poderán inspirar nos testemunhos do faladoiro e atopar ideas de como enfocar o uso da lingua na súa actividade. Queríamos que este faladoiro se desenvolvese pro rural, pero tamén desde o rural. E por iso escollemos facelo fora da cidade, fora da academia tamén. Non buscamos análises do rural desde unha perspectiva urbana, nin buscamos tampouco discursos académicos.
queremos escoitar as persoas que viven e que entenden o rural, e que sexan elas as que falen, que sexan elas as que teñan voz. Esta é a razón tamén pola que a moderación e boa parte da organización tamén do evento, porque a verdade é que nos axudou moito, esa é a razón pola que vai moderar o debate Verónica. Verónica ten tamén unha empresa que está no rural, que é Bretema Comunicación, na que traballa con pequenas empresas e con negocios. E vou tomar unhas palabras súas que ten na web, que me gustaron moito e que creo que describen moi ben a súa actividade e tamén o seu enfoque. Ela di, dirixéndose aos seus clientes, non? Ninguén coñece a túa marca mellor que a ti, por iso traballo moi preto de ti, para que a túa comunicación sexa natural e transmita a túa esencia. Verónica moderará o debate, no que participan Amarelante, Arqueixal, Gandería Quintián e Adegas Celme, os nosos anfitrións hoxe neste acto. Non vou presentalos porque serán eles mesmos que se presenten a continuación na súa propia voz. Iso sí. Quero agradecerlles moitísimo a todos, ou queremos agradecerlles a todos a súa participación, a súa boa disposición, porque a verdade é que non escoitamos, nin o primeiro non, e tamén, e sobre todo, darlles as grazas por regalarnos a oportunidade de coñecer e entender a súa maneira de ver e entender a terra en máis a lingua. Este faladoiro foi ideado e impulsado pola miña compañeira Eva Sánchez Amboaje, que temos aquí no público, e por min mesma, coa axuda de Verónica. Ambas as dúas formamos parte da sección de Lingua, Literatura e Comunicación do Consello da Cultura Galega, como xa dixo a presidenta, a sección que coordina Carmen García Mateo, que me acompaña na mesa, e eu diría que máis que coordina, dinamiza, anima, empúxanos tamén. Así que, e detrás de Eva, de min e de Carmen está a presidenta, que tamén nos acompaña na mesa, Rosario Álvarez Blanco, que apoiou desde o principio a iniciativa. Moitas grazas ás dúas e moitas grazas ao Consello da Cultura Galega polo apoio e por facer isto posible. Grazas tamén á sección de actividades, especialmente a Rosa Aneiros, porque sempre é unha voz animosa e ben disposta, tanto sexa detrás do mail como detrás do teléfono. Grazas ás compañeiras que están gravando o evento hoxe aquí. E finalmente, unhas palabras para Dori e para Jorge de Adegas Celme, polo seu recibimento, pola súa vontade de resolver e avanzar sempre, porque esa actitude é a que move o mundo e a que nos gusta. Agradecemos este espazo incomparable que nos ofrecen para falar e para aprender. E agradecemos máis aínda o cariño da vosa acollida. Moitísimas grazas. E grazas a todos e todas as presentes pola súa atención. Ben, pois, acabado o acto de presentación. Chamamos á mesa, facemos un xogo de cadeiras. Chamamos á mesa a Verónica Muriño, de Bretema Comunicación, a Xesús Carreira Valinda, a Queixal, a Chelo López Rodríguez, da Gandería Quintián. Van estar todos xuntos na mesa ou virán un a un? Como veñen? Todos xuntos. A Natalia Nogueira Basalo, da Amarelante, e a Dori Rodríguez González, da de Castelte.